Benvidos a Tanto Gusto. Hoxe regresamos á bodeguilla de San Roque e imos falar e imos papar un pouco xunto a Xavier Míguez. Moito traballades aquí, Moi boas, Carlos. Moi boas, primeiro. Francamente, sí, non podemos queixarnos. É que estaba a pensar, estamos grabando este programa a media tarde, non? E o servizo de comida rematou, pero a xente sigue traballando na cociña. Claro, o sea, temos que seguir facendo mis amplas para a noite, preparar as ceas e todo ese tipo de historia. A cociña non pode parar nunca. É que realmente a cociña, en a que se di pecha a cociña, realmente a cociña non pecha nunca. Claro, porque queiras ou non, pois tens que empezar a preparar pois todas as croquetas que vendiches a mediodía, todo ese aparataje, cortar os peixes, as carnes, preparar langostinos, o sea, todo o produto elaborado da túa carta, ¿no? Porque entonces, todo o que tedes, claro, para vos é fundamental e primordial a frescura, non? Claro. Ainda que sexan croquetas, non leven 6 meses conxeladas. Claro, justamente, o sea, que o preparamos día a día. Entonces, é primordial esa labor de mise en place, como se suele decir, non? De deixar todo preparado e listo para as primeiras cenas que veñan. A mí o que me chama a atención é que, ainda que sodes tres, non? Tres bodeguillas, sí. E tedes como un alma común, tedes personalidades diferentes, non? Sí, son como tres irmáns, son da mesma familia. Ben levadas, sí. Que hai irmáns que non se levan ben. Efectivamente, pero non demos por suposto que por ser irmáns a xente levase ben. Solamente que eu aí imagino que influye a edade nosa e o tipo de cliente de cada local. E hache dicir, seguramente ten moito que ver o tipo de cliente. Sí, eso é primordial. E a edad media dos traballadores de cada local. Claro. Aquí en San Roque temos a edad media máis longeva, por así decirlo. Anda rondando os 40 e algo. Tamén se digo que maravilla que sexas un empresario que aposta tamén por ter empregados dunha idade maior que moitas veces se ven camareiros que solamente rondan entre os 20 e os 30, non? Xa, Carlos, pero que empezaron conmigo. Bueno, sí, vale. Algún deles leva conmigo 25, 26 anos. Tío, das por suposto, a mí encantame que des por suposto. Pero ves, por exemplo, ocurre na bodeguía Santa Marta, temos unha media de idade que debe de estar nos 30 ahora mismo. Claro, porque foi a última en abrirse. Abrimos o ano 2012, e entrou xente nova toda. No 2012 só. En 6 anos xa se asentou de un xeito que parece que leva toda a vida. Pois sí, era irmán pequena, pero xa con, digamos, é como os cans ou os gatos, non? O poderío das maiores. 6 anos nun restaurante, nun espazo de hostalaría, xa son moitos anos na vida dunha persoa. Home, sí, son bastantes, xa son bastantes. Pois contando xa que a solera, digamos, das súas irmás maiores, a bodeguía San Lázaro, a bodeguía de San Roque, pois, bueno, xa lle dá esa pequena solera, non? Que solamente sean 6 aniños. Oxe, que nos traes? Oxe, que nos presentar? A bodeguía é un sitio maravilloso para vir calquera día, Para vir calquera día a picar algo, a tomarse un viño, a disfrutar da carta. É un sitio onde sempre te atopas a gusto, menos que día pechades. Non pechamos, en San Roque non pechamos ningún día. Non pechades ningún día. Non pechamos ningún día. E que día tocan os ovos aquí? O lunes. Ah, claro. Bueno, por si non sabedes, hai unha tapa que é ovos con patacas e unha miga de chourizo. Chourizo ou xamón. Ou xamón, dependendo. E isto vai rotando polas tres bodeguillas. Sí, o lunes na bodeguía San Roque, o martes na bodeguía San Lázaro e o mércores na bodeguía Santa Marta. Pois podes facer a ruta das patacas con chourizo, que é unha ruta maravillosa. Bueno, entón, hoxe traenos que nos presentas? Hoxe traemos un langostín, un cruxente de langostín. Sí. Que facedelo vos? Facémolo nos, o sea, volvémolo nos nunha pastiña moi rica, moi cruxente, que queda fenomenal unha vez frito, e acompañamos con lixeira salsiña de unha salsiña tártara en esta ocasión. Oh, unha salsa tártara, como me gusta.
considero que fai un bon maridaxe. Isto xa un primeiro, por exemplo. Que mestedes de primeiro ora na carta? Eu vou coñer o camán, isto non debería facelo. Vou coñer o camán e agora vou poñer aquí para cortalo co tenedor. Bueno, son así. Temos unha amplia selección de ensaladas, temos croquetas de pulpo, croquetas de xamón, elaboradas todas na casa. Eso quero puntualizalo porque é así. Croquetas de pulpo, que ricas. En época, pues, pementos de arbón. Isto acaba de hacer, foi unha ridiculez, pero acaba de estropear parte do cruxente. Isto collas así, mollalo, claro, que foi ridículo. Boísimo. E boísimo? Alegro-me. O punto de fritura. Non está aceitoso para nada. Claro, ese é o toque. Ten que quedar casi perfecto, porque senón o podes estragalo se está enchoupado en aceite. Enchoupado en aceite, efectivamente. Xa cando está enchoupado en aceite, mollas nunha salsa, que normalmente suele ser unha mayonesa. Isto non é salsa tártara. Moi suave. Están perfectamente porque por dentro o langostino non está seco e, en cambio, está moi cruxente todo o que é a maseña por fora. Delicioso. Dízame as croquetas que facedelas todas vos. Facémolas nos de xamón ibérico, de pulpo, de lacón con grelos... Bueno, é que se vos non facedes unhas croquetas de xamón tendo un dos mellores cortadores de xamón do mundo na casa... Hombre, sobre todo eso, levando máis de 30 anos cortando xamón. Tamén che digo, sería un pecado. Por favor. Sería un pecado. Entón, eso, o mundo da croqueta é unha das vosas... dos vosos grandes éxitos. Sí, hombre, un dos platos que levan a carta desde o inicio, desde ano 86. Vos tamén tedes unhas tixolas deliciosas. Sí, hombre, tixolas de setas, de setas con langostinos, de pulpo con langostinos, de acachofas con xamón... Temos así unha amplia selección tamén. Carnes tamén e peixes tamén. Peixes tamén. Peixes, que tipo de peixe manexades? Peixe, vamos a ver... Vos sodes bodeguilla, sodes máis de carnes, tedes algo de salmón, creo, ou de bacallao... Sí, temos bacallao, temos rape según a praza, algún lubina salvaxe, alguna merluza do pincho... Tedes pouca cousa, pero de boa calidade. Pero, vamos a ver, non todos os días temos de todo. Lóxicamente. Os peixes xogamos con un dous diarios. Bueno, pero lóxicamente, porque insisto, vos sodes unha bodeguilla e ter ese tipo de peixe, ten un custe, que non vas a arriscar, ter unha lubina salvaxe e o mellor tela aí morta da risa, é un perigo. Sí, porque, bueno, aquí a xente máis ben, máis que nada ben eso, ben para tomar unha bote de viño e compartir 4 ou 5 tapas. Entón, xa hai cando ben... xente máis seria, en plan comer. En plan comer, claro. O fin de semana, mediodía, que, bueno, xa se tedes unha oferta. Xa croquetas ou langostino, igual un rape ou bacalao, unha lubina ou tal. Porque non podemos esquecer que isto é unha bodeguilla. Ou seja, que ás veces parece que o nome é algo accesorio, non? Unha bodeguilla, pero ao final vos sodes unha bodeguilla e un dos vosos fortes tamén son os viños. Sí, así nacimos. No ano 86 o primordial era a gran selección de viños que xa tiñamos por aquel entonces. Cando non se levaba. Non se levaba. Aquí había 4 bodegas e para de contar, en Santiago. Tomábase aquel viño de taza... Cores, chamábase. Coes. Non, pero bueno, se empezaba así en Rioja, un pouquinho, aparecer 4 viños de Galicia e, ben, empezaba un pouquinho a resurxir. E, bueno, aí, francamente, na década dos 80-90, cando resurxen esas deos galegas e se ponxa en valor a calidad do viño galego. Ti, hoxendía, por que viño apostarías? Xa sei que isto é complicado dicirle a alguén que controla tanto de viños. Galego. Galego, mira, vou apostar polas 5 deos. Porque, francamente, agora considero que estamos facendo realmente ben. Ata o Ribeiro, que estaba absolutamente esquecido... Nos anos 80, principios dos 90, o Ribeiro estaba... Maltratado. Sí, estaba moi maltratado e mal visto e, francamente, non o facían ben. Pero xa na mediados dos 90 xa empezaron eso, pois Emilio Rojo empezaron bodegueiros, adegueiros
a cuidar ese. Se queredes probar, por exemplo, un magnífico Ribeiro, vides aquí, eh? Vides aquí, pedides unhas croquetas, unhas copiñas de Ribeiro, ides descubrir que o Ribeiro non é eso que vos contaron. O Ribeiro a día de hoxe é outra historia completamente diferente. Claro, pero bueno, por eso che digo, as cinco de os galegas. As cinco, en xeral, sí. As cinco de os, estamos facendo xa viños que compiten a nivel internacional con calquer viño, o sea, desde blancos como tintos, o sea. Imos seguir, imos a... isto é un solombo, non? Sí, son uns filetiños, filetiños de solomillo de porco. Ajá. Elaborados con a salsiña de Oporto. De Oporto, oh, que bo. Ai, bueno, espera que non o vou coller ben. As súas pataquiñas. As súas pataquiñas. E as súas pataquiñas, eu sei que son moi pesado con as patacas, pero claro, mirade isto, vou facer unha cousa. Esta e esta. Cada unha do seu pai e da súa nai. Cada unha ten un tamaño, co cal, isto quere dicir, a ver, no, teño máis ou menos un tamaño, pero quero dicirche, quero dicirvos, están feitas aquí, cortadas aquí, peladas aquí, e isto, claro, isto é calidade de vida. Recién fritas. Claro, é que iso é calidade de... Hai dúas cousas que a min me din moito como é un restaurante, as croquetas e as patacas. Claro, é que aí abusase moito, hombre. Desa cociña xa, o que se tende é a apurar os tempos de elaboración, de traballo en cociña e tal. Que rico, entonces, non está excesivamente dulzón. Perdón que te interrumpa. Sí, intentamos eso, que este equilibrado o plato, porque se abusas co viño do porco, claro, pois sí, pode quedar demasiado doce. Non, está estupendo. Entón dicías que a día de hoxe, claro, é unha tentación non intentar apurar os tempos na cociña. Claro, entón abusase moito de croqueta conxelada, que xa merca, xa os cociñeros se dedican a facer outras cousas, a pataca xa teos congelada tamén, entón... Claro, ese tempo que perde un cociñero en pelar as cebolas, pelar as patacas, bolear as croquetas, pues bueno. E que conste que hai, tamén hai que dicilo todo, hai grandes calidades nese outro mundo, non? No que se chama quinta gama hoxendía. Sí, sí, sí. Hai grandes calidades, pero bueno, unha cousa facelo. Hai grandes grupos de cociñeiros detrás, cada día a calidade é mellor. Pero aquí faise todo, aquí é outra historia. Cando tes... Personal en cociña, eu prefiro eso, a cociña caseira, eu do tamén, día a día e... Eu tamén, eu prefiro que as patacas non se xen todas regulares e perfectas. Oxe, por exemplo, tiñamos eso de así como un pouco de exemplo do que se poda topar aquí na bodeguilla de San Roque, tiñamos pues, estes langostinos con crujiente e con unha salsa tártara suaveciña, e despois tiñamos uns filetiños de solomillo de porco ou porto con unhas pataquiñas e un pemento a brasa. De segundos que poderíamos atopar? Falamos xa de algún peixe en algún momento dado, falamos de algunha tixola, que incluso podría ser un segundo, porque son contundentes a de polvo langostinos. Sí, sí, eso valdría para un segundo. É un segundo importante, perfectamente. Sí. E, hombre, aquí, vamos a ver, temos terneira galega, tanto entrecot como croca. Oh, que rica croca, ben feita. Ben feita, e ca maduración oportuna, porque senón se queda moi dura ou tal. Temos tamén entrecot de vacuno maior, non de boi, de vacuno maior. Ui, pero esta é unha historia, esta é unha historia. Indudablemente. Longa de contar, que eu xa as veces digo, parece que me repito. Vaca bella. Vaca bella. Reivindiquemos a vaca bella. Vaca bella. E despois, así en porco, temos estos solomillos ao porto, que é porco blanco, e solomillos ao queixo, que tamén é porco blanco, e depois unha selección de... O queixo, que rico se ven. O queixo, está moi gosta, non? O queixo suaveciño de Arzú Ulloa... Bueno, que claro que casi que... salsa, que ese queixo de Arzú Ulloa, que as veces o abres e... Un de sol claro. Y tal, sí, sí, claro. E despois, así para rematar en carnes, pois unha selección de corte de cerdo ibérico, a parrillada ibérica. Tens unha parrillada ibérica? Unha parrillada ibérica, sí, sí, con solomillo ibérico, plume, secreto de... Ah, que rico. De corte ibérico, a verdade é que está moi boa. Así gusta a todo o mundo. Sí, a verdade é que sí. Bueno, unha comida, como a de hoxe, por exemplo, que comeza cuns langostinos nun crujiente, se continúa cun solomillo o porto, pois pues, hoxe imos rematala cunha tarta de chocolate. Tarta de chocolate, claro, que isto para min é que todo me gusta. Claro, de todo o que tens aquí, todo me parece fantástico. Tarta de chocolate. Como andades de postres?
De postres, hombre, bastante ben. Temos os clásicos que levan con nos media vida. Os flans, que flan de laranxa, flan de... Que isto facelo vos aquí. Que isto facelo vos aquí. Flan de laranxa, flan de tofe con noces, flan de castañas... Eu probar o de tofe con noces fora. É posible. Oh! É posible. Pero delicioso. É posible. Delicioso. E o de castañas está moi bo tamén. Pois unhas trufiñas de chocolate, acompañando con esta tarta de chocolate belga. E despois as máis tradicionales, unha tarta de queixo fría, unha tarta de améndoa, de Santiago. E despois no día a día, pois facemos así, bueno, de vez en cando algún postre máis. Pero esos digamos que son os caseiros daqui. Claro, vos sempre tedes unha carta onde... que lle gusta un poquinho a todo o mundo, refírome. Non tedes grandes excentricidades. No, e é unha, vamos a ver, é unha carta, uns platos sinxelos. Como de toda a vida, como se estuveras, eu se teño a sensación de, a ver, ao final un restaurante, non? Pero que ten un punto como caseiro, non? Como así, como moi familiar. Sí, isto naceu como unha empresa familiar, o Claro. sea, miña nai e eu nos inicios estaba miña nai nos fogóns. E así nace o tema. Ti pensaches algunha vez en que isto iba a medrar tanto? Non, solamente que, non, indudablemente que non. O No, sea, cando eu abro isto, teño 24 anos e non pensas a proxección que vai ter. Que vai ter, non? Entón, claro, 31 anos despois, pois, pues, bueno, xa estamos aquí con 50 traballadores, xa son 50. Tres bodeguillas e... Digo, xa son 50 porque a última vez que falamos eran uns poquinhos menos, porque falábamos das ceas de Nadal, non? Sí, eran... asustan, cada día asustan máis as ceas de Nadal. Eu dicía que é moi familiar e que é unha cociña así como moi caseira, pero non nos deixemos enganar, porque aínda que isto é así como moi familiar, despois son uns modernos. Hoxe vou adiantar un pouco, pero noutro programa falaremos máis a fondo, se non poden investigar, de un clube que teñen, o clube da bodeguilla. Como unha tenda que vos lle chamades a Bodeguilla Store. Tarxetas de regalo da bodeguilla, que se ti quer regalarlle a alguén, isto está moi ben, non? Que tes un agasallo que facer? Sí, sí. Unha cea. Unha cea. Para dous, para tres, para catro, para cinco. Pillas unha tarxeta regalo, a cargas, a recargas co que ti queiras. Co diñeiro que ti queiras, e lle regalas a quen ti estimes, E tarxetas de cliente da bodeguilla. Ti ves aquí e lle dis a Javier ou calquera que este... quero tarxeta de cliente da bodeguilla. Entón ti, por cada consumición, vas acumulando... Que sí, que moi familiar, que moi de toda a vida, pero que somos modernos, que ao final hai que poñerse... Temos que ter proxección de empresa. Claro. De empresa máis ou menos moderna e estar o día en todo, non? A mí o que me gusta moito é que, por exemplo, a ver, que se ao final yo pides, sí que a maioría dos sitios xo venden, non? Pero que non é como habitual se non teñen unha zona de vinoteca. Pois que ás veces cenas en algún sitio e o viño encántache e dices, pues me levamos a botellinha para casa tamén. Sí, bueno, así nace sobre todo eso. Ese proxecto naceu na bodeguilla de Santa Marta, porque bueno, xa temos ali un escaparate tremendo. Tens unha zona magnífica ali, sí. Tremendo de exposición. Entonces, por que non aproveitar claro. esa sinergia de que tes o cliente potencial de tal, entón facemos precio para levar, non é o mesmo precio que claro. de consumo en restaurante. Entón, bueno, está funcionando. E non solamente viños. Non solamente viños, xamón, calquer produto que teñamos a venta no noso establecemento. Que maravilla. Ten que ser así, Carlos. Tanto gusto. Tanto gusto, o meu, gracias. A ti. Tic, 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 tic.